Se es profesor, directivo ou cociñeiro dunha entidade galega no exterior, esta é a túa oportunidade de crecer e innovar. Co programa Escolas Abertas podes vir a Galicia e ampliar os teus coñecementos en xestión, música, confección, gastronomía e moito máis. Hai 80 prazas e terás cubertos os gastos de viaxe, aloxamento e material didáctico. Fai a túa solicitude no prazo dun mes tras publicarse a convocatoria e leva a túa profesión ao seguinte nivel.